Bueno, comunicado importante, urgente e de fuerza mayor que tuve de última hora sobre un chico que está desaparecido desde hai 10 días e a familia non sabe nada del. Trátase de Esteban Paz Santos. Esteban Paz Santos, de O Porriño. Desapareceu na zona entre Porriño e Vigo. Ten un coche color beige ou branco. Un Volkswagen Transporter. Matrícula 7645 MXB. Matrícula 7645 MXB. Estas son as imagens, o sea, unhas fotos que me pasou o familiar que me pediu de facer este vídeo. Estas son as fotos. Aí tendes. Este é o chico que leva desaparecido durante unha semana. Pois as imagens que acabo de mostrar son do chico que está desaparecido, que me pasou un familiar. Comunícase a ver se pode haber unha máxima colaboración para poder localizalo, porque, como dixen, como me comunicou o familiar, xa leva 10 días desaparecido, que non sabe nada del, e xa teñen denuncia posta por desaparición tanto na policía como na Guardia Civil. Moitas gracias.